chan polvorento, de rostro mourisco, os fillos do vento, o sempre envexoso dos galegos feitos, borraran os fastos dos fortes galegos. Os feitos borraran dos fillos egresios, dos fillos dos celtas de intrépidos peitos, de envexa movidos borraron os feitos, mais non borraran os fastos dos fortes galegos. Os feitos borraran dos fillos egresios, dos fillos dos celtas de intrépidos peitos, de envexa movidos borraron os feitos, mais non borraron os fastos dos fortes galegos. Barreran os límites do povo galego, os fillos de luxo, os lazos rompendo, borraran os nomes dos partidos seidos. Mais non borraron a fala, mais non borraron o xenio, mais non borraron o espírito dos fortes galegos. Os fillos escuros do chan polvorento, de rostro mourisco os fillos do vento, os sempre envexosos dos galegos feitos, borraran os fastos dos fortes galegos. Os feitos borraran dos fillos egresios, dos fillos dos celtas de intrépidos peitos, de envexa movidos borraron os feitos, mais non borraron os fastos Dos fortes galegos.
tardes noites. De parte da Asociación Terra de Outes, que organiza este acto, queremos dar a benvida a Outes e mostrarvos o noso agradecemento pola vosa presencia aquí. Sei que moitos de vós vintes desde Ribeira, un treito, unha carretera, unha estrada bastante arcaica. Ben, este acto sirve para presentar un dos cadernos que a Comisión pola Memoria Histórica de Barbanza ven publicando desde xa fai tanto tempo. Como este número se refire a mestres de Outes represaliados, por iso o quixeron facer aquí e nos complácenos enormemente. Un gran placer colaborar sempre con a Comisión pola Memoria Histórica de Barbanza, xa non é a primeira vez, ainda fai pouco tempo estiveron presentes tamén no acto do 7 de agosto na reposición da placa roubada do soldado Manuel Otero no Monumento das Vítimas do Franquismo do Freixo. Ben, xunto ao representante da Comisión pola Memoria Histórica de Barbanza, Pili Pereiro, a miña dereita de todo, están tamén os dous autores deste caderno. Manuel Mariño, profesor xubilado, mestre durante moitos anos en Seráns, Porto do Son, de onde ele é, de onde é un gran estudioso, investigador, escritor. Ten publicado numerosos libros de Porto do Son. Libros desde xogos populares hasta embarcacións tradicionais. O último recentemente publicado é un libro sobre San Pedro de Guarañas, e estou moi equivocado. Entre investigación e investigación puxo a andar un museo do mar, que se chamaba así, de Porto do Son, que, bueno, empezou con moito entusiasmo e acabou un pouco defraudado del, pero esta historia que non vamos a abordar hoxe. Xa nos referimos en este mesmo escenario fai uns anos cando a Asociación Barbantia lle outorgou o Premio a Iniciativa Cultural. Inmediatamente ao meu lado está San Francisco García, que para os que sodes de Outes non é necesaria presentación, pero para os que sodes de fora debe de saber que é o gran activista cultural de Outes desde moi xoven. Empezou a poñer en marcha a Asociación Escarabello, da que nós nos consideramos un pouco heredeiros. Tamén escribiu un libro sobre asteleiros, a carpintería de Ribeira en Outes, outro de historia de Outes, no século XIX e medio século XX. En colaboración comigo tamén un libro de efemérides de Outes. E logo colaboracións na nosa revista Terra de Outes desde que existe. E esta revista existe desde fai 14 anos. Pois actualmente nunca falta a cita da nosa revista. E tamén o que recuperou un pouco a memoria histórica de Outes, o que desde xa un chaval se preocupou de recoller testemunhas de vellos republicanos, de represaliados, con fotos incluídas, que logo puxo no seu libro. E na nosa revista multitud de veces. Fora daqui de Outes, non habeu de conocer por esa actividade sindical. O secretario comarcal, se non estou moi equivocado, da CIGA. E anda sempre por os de traballo. A diario ali, xogándose o rostro frente a algúns empresarios que non están moi conformes con a actividade sindical. Bueno, non quero alargarme máis porque son moita xente a falar e non é cuestión de prolongar isto necesariamente. Deixo vos xa con Pili Pereiro. Bueno, moi boas tardes a todos e a todas.
Gracias, Xoán, e a Terra de Outes por darnos a oportunidade de presentarnos aquí neste pobo. Escoitamos decir que un pobo sin memoria é un pobo sin futuro. Un pobo sin memoria é un pobo condeado a repetir os erros do pasado. Coñecer o pasado é fundamental para lograr unha sociedade libre, xusta e democrática. E por este motivo, dende a Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica do Barbanza, queremos recuperar esa memoria, esa parte da nosa historia que nos ocultaron, que nos falsificaron e que aínda hoxe uns que queren seguir mantendo os seus privilexios intentan seguir ocultando e falsificando. Non fai falta dar nomes. Para conseguir recuperar a memoria do noso pobo, entre outras cousas, despois de investigacións e da colaboración de moitas persoas da ZOA, publicamos os episodios republicanos barbanzáns, que hoxe nos trae aquí a Outes a presentar o último. En primeiro lugar, quixemos visibilizar o protagonismo que tiveron as mulleres durante a Segunda República e os avances que conseguiron naquela época: o dereito ao voto, o dereito a traballos cualificados, o dereito a estudios superiores, o dereito ao divorcio, o dereito ao aborto, dereitos que se perderían totalmente ca ditadura franquista. Pero que temos especial interés en visibilizar a forte represión que sufriron esas mulleres, polo simple feito de ter algún cargo público, simplemente por expresar a súa liberdade, simplemente por ser nais, por ser compañeiras, por ser irmáns, por ser fillas de. Represión que exerceron de forma brutal, con violacións, os cortes de pelo, as paseadas, que as desfacían desfilar polo pobo adiante despois de darlles aceite de ricino para que se descompuxeran polo camiño. De todo isto conservas aínda na memoria oral e fotográfica, porque destas vexacións non constan na maioría dos casos documentación escrita. Así publicamos o primeiro episodio barbanzán. O primeiro episodio foi dedicado a Bríxida, unha muller concelleira socialista do Concello de Boiro, que lle amargaron a vida morrendo xa a temprana idade porque non pudo soportar toda a persecución que tiña. O número 1, que foi feito por Deira, o número 5, sobre represaliadas, lembranza das esquecidas, feito por José Antonio Pérez Fernández, nel recollido das mulleres que sufriron estas vexacións, temos aí exemplos moi claros, ou o de militantes da solidaridade de Aurora Marco. Pretendemos tamén visibilizar a loita daqueles homes que sacrificaron a súa vida e a da súa familia loitando porque España recobrara a súa liberdade, que recobrara a xustiza e loitar para acabar co fascismo, co franquismo e ca ditadura. Así temos o episodio número 2, sobre a vida de Xesús Redondo Abuín, escrita por Xesús Santos. Curiosamente, de todos os episodios, Xesús Redondo Abuín é o único que todavía vive. Outro episodio foi o deste home que podía ser protagonista dunha película ca súa vida, o episodio número 3 de Xosé Fernández Noé, o comandante Soutomayor, que secuestrou xunto con outros compañeiros portugueses e secuestraron un transatlántico con fin de tumbar e denunciar as dictaduras de Salazar en Portugal e de Franco en España. Este episodio foi elaborado por Xoán Hermida e Manuel Teira. En Galicia non houbo guerra, pero a represión foi igual de dura que noutras zonas de España. Sindicalistas como Melquiades Lestón sufriron na súa propia pel. Mariño del Río, que temos hoxe aquí, non lo conta no episodio número 6. Todos escoitamos falar dos campos de concentración nazis, verdad? Todos os vemos nas películas e demais. O que non sabíamos hasta hai moi pouco tempo é que neses campos de concentración houbera españois
e entre eles, no de Mauthausen, concretamente, había 14 barbanzáns, que moitos deles non saliron vivos dali. Este episodio foi escrito por Xoán Fernández Callón. E hoxe, temos aquí outro que falaremos ora a continuación, porque antes tamén quixera falar deses campos de concentración que nos sonan a película, nos sonan a Alemanha, pero tiñamos eses campos de concentración aquí ao noso carón. Tiñamos en Muros, en Padrón, en Rianxo, na Pobra. E o que nos queda constancia que mulleres da veciñanza compartían cos presos que ali había, presos que traían de toda España, que vivían unhas condicións inmundas, compartían con eles os poucos alimentos que tiñan, ou lles lavaban a roupa, ou lles daban unha verba de ánimo. Estes dous, o de Madriñas e o de campos de concentración, serán os próximos episodios. Porque hai outro do que vamos a falar hoxe, outro sector da sociedade que non se librou da represión franquista. Estes foron os mestres, que hoxe presentamos aquí e do que Xoán e Manuel nos falarán despois. Realizamos múltiples actividades e conmemoramos o Día da República, lóxicamente, todos os anos polo 14 de abril. Publicamos libros, cartas de asesinados, obras de teatro, fixemos un encontro de asociacións de toda Galicia. Contamos ademais ca colaboración, ca presencia de Chato Galante, que desgraciadamente morreu hai pouco. Fixemos unidades didácticas para que o tema se toque nas escolas. Reclamamos os bens de Meirás, e o que non pude meter aquí por falta de tempo, sabedes que hai uns días o Estado por primeira vez fixo unha homenaxe ás vítimas do franquismo en Meirás, e ali estuvemos nós como a Asociación da Memoria Histórica, e tuvemos a honra que dous dos nosos membros, Andrés Lijó e Dolores Sieira, leeron públicamente ali as cartas dos seus parentes asesinados no momento prácticamente do golpe de Estado. Dende a memoria histórica estamos e queremos seguir loitando pola verdade, pola xustiza e pola reparación. Queremos dignificar as vítimas e as súas familias despois de tantos anos do oscurantismo, de migración. Pero isto é un traballo colectivo. Por eso, agradecemos a vosa presenza e a vosa colaboración. Este é un monumento que construímos no Conturco e que un pouco nos vai recordar a todas aquelas vítimas que foron silenciadas durante tantos anos. E con isto pasolles a palabra, despois no debate podedes preguntar cousas se queredes, pasolles a palabra a Manuel e a Xoán, que vos contarán sobre a represión dos mestres. Ben, o que a mí respecta circunscríbese ao Concello de Portodosón, e cando teñades o cuadernillo na man, evidentemente podemos empezar polo comezo, pero tamén poderíamos empezar polo final. Por que digo polo final? Porque, bueno, aí veñen plasmados todos aqueles exemplos que son un pouco a testemunha do título que lle puxen a este cuadernillo, non? A represión dos mestres destinados en Portodosón durante a Guerra Civil. É dicir, en todo ese proceso, un pouquinho antes, un pouquinho despois da Guerra Civil, Portodosón chegou a ter casi 30 mestres. Pensade, por outra parte, que tamén ten moitísimas parroquias, en total 10. O sea, podemos facer unha subdivisión e podíamos calcular como mínimo que pudera haber unha escola en cada unha, con un mestre ou mestra en cada unha. Para acalar que eso sucedese, houbo que pasar moitísimo tempo, houbo que pasar moitísimas calamidades,
E por eso vos digo de empezar por atrás. Por que se empezamos por atrás? Porque por atrás virán os nomes das 11, máis un que era estudante, daquela ainda en Santiago, 11, curiosamente, todos homes, agas unha muller, que dunha maneira ou doutra estiveron marcados por alguén. Logo iremos falando con un poquinho máis de calma. E se lle damos a volta e deixamos nomes propios, que evidentemente non os vou a mencionar porque ustedes todos aí ten sentido continuar co tema. Se empezamos polo comezo, a situación escolar antes do século XX, polo menos non son, e eu creo que isto se pode decir que prácticamente en toda Galicia, deixou moitísimo que desexar, tanto finais do século XIX como a comezos do século XX. Para que vos poña un exemplo moi doado de entender, o que vos dicía, por todos son 10 parroquias, 4 escolas, no século XIX. Houbo que chegar a que viñera a Segunda República para, digamos, poñer as cousas no seu sitio. Por que? Porque a Segunda República tiña unha das súas bazas precisamente na educación. Entón, esas 4 escolas que había que non son, pasouse a 18. Podes imaginar que multiplicouse por máis de por 4, non? Que significa? Primeiro, que se mellorou moitísimo. Segundo, as condicións dos mestres e mestras que vivían antes desa época era lamentable. Eu hai moi pouquinho tempo, non recordo exactamente onde, vin a testemunha do falecemento dunha muller, creo que era en Madrid, que faleceu durante eses períodos porque o sueldo era miserable, non tiña leña para a calefacción e morreu a pobre, pois, daquela maneira. Pensade, por exemplo, que no ano 34, no 34, por exemplo, mellorouse tanto a situación, tanto que os mestres mestras alrededor das 235 pesetas. Para que vos sirva de comparación, nesa mesma época, nese mesmo ano, cando un mariñeiro, un armador, mercaba unha lancha do xeito, tiña que pagar 900 ou 1000 pesetas, por tal de contas. Por que triunfou tanto e por que houve tanto auge? Bueno, porque para os partidarios da Segunda República estaba claro que o cambio tiña que ser bestial. Lóxicamente, quen foi un dos que, digamos, que pagou un pouco máis o pato? Pois a Igrexa e os curas. Por qué? Porque se quería unha educación máis laica e, lóxicamente, tallaba os seus intereses. Logo, chegado ao alzamento, apoyaron descaradamente. Todas esas medidas que, en certo modo, querían potenciar unha educación que mellorase prácticamente todos os aspectos. Pensade que as vivendas e as propias escolas estaban en baixos que probablemente outra xente non quería nin siquiera para eles e que as tiñan alugados por a veces soldos de miseria, cas ventanas rotas, cos pisos de madeira enchoupados, é dicir, as condicións lamentables. E para unha vez que se empezaba a ver un pouco de luz, pois chegounos, como decía Xoán Francisco nun dos seus traballos, a limpeza de España. A limpeza de España que, como antes apuntaba, decía que, bueno, que foi doado, evidentemente. Aquí en Outes me imagino que pasaría exactamente igual que pasou no Son. É dicir, era unha loita completamente desigual. É dicir, non houve necesidade de facer absolutamente ningún movimiento. Apenas unha requisa de armas, pero non houve lugar porque estamos falando de forzas de artillería, carabineiros, garda civil, contra un puñado de homes que a duras penas foron quen de xuntar un
puñado de homes e de armas. É dicir, unha loita completamente desigual. Froito deso, pois bueno, as represalias empezaron de maneira salvaje, sobre todo centralizáronse moito nos mestres, non? Logo xa o compañeiro incidirá un pouco neso. Valía todo. Un pai que se queixaba, un cura que se queixaba tamén, un mal veciño, un mal informe, todo valía. A veces valía moito máis un informe en ese sentido que o compañeiro, que o amigo, que o veciño de toda a vida puidesen dicir desa persoa. Que máis vos podía situar así? Pois como os dixen, casi 30 mestres chegou a haber en ese período de bonanza. Teño señalizado, pues, bueno, que foron expedientados en total 10 homes, unha muller e un estudiante. Como el recolleu en moitos dos seus traballos, pues, o típico. Figuraban como izquierdas, independentistas, derechas, en outros casos, pues, dudoso. A comisión depuradora non paraba. Constantemente informes, constantemente reclamacións e todo lles valía. É dicir, a veces notas escuetas de todo non se tiñan en conta, pues, o lastre que unha persoa pudiera ter. E teño multitud de terminoloxía, non? No sentido de si son cuestións religiosas, pois típico, hasta que o cura dixese hombre pouco religioso, anticlerical, ou que permitía unha escola laica, ou que votou ao Frente Popular, ou que é partidario de, ou non partidario de, e incluso temas tan banales como acusalos de que non levasen o seu traballo na debida forma. Entonces, de profesión irregular, profesional que deja mucho que desear e cousas polo estilo, non? E xa vou rematando dicíndovos que, bueno, que en total esos 29, para ser exacto, 29 mestres que, en certo modo, se lles mandou algún tipo de papeleo. É dicir, ás veces era unha simple nota, unha chamada al orden que, afortunadamente, pois non iba a máis porque o informe do cura era favorable ou outras razóns que non viñan ao caso, pois dicían, bueno, que houve un error, alguén que se queixou indebidamente, bueno, non todos foron adiante, pero si outros moitos, e, bueno, dos que eu recollí, houve 3 casos graves de 2 mestres e un mestre que facía funcións no xulgado do son, e logo houve 11 mestres e algunha mestra tamén no medio que, bueno, viviron a represión en primeira persoa e que, bueno, que o pasaron realmente mal. Vagos, penso que máis ou menos aquí na zona da Serra de Ouzos pues, sería un caso similar ao noso. Deixo xa con el e que completo un pouco por encima o que a mí me puido quedar no medio, non? Bueno, boa tarde a todos e todas. Non vou a ser tampouco moi extenso, simplemente entrar un pouco en que consistía, non? Un pouco cal era o procedimento, porque era un procedimento idéntico en todas as expedientes que efectivamente son as fontes de documentación nas que nos basamos para dicir que isto é o que pasou, porque eu recordo pois teria eu 18 anos cando empecé a interesarme un pouco polo que pasou aquí, non escoitabas ao mellor a unha persona maior dicir, aquí, outro dicía, aquí non pasou nada, e a maior parte da xente dicía que aquí neste concello nunca pasara nada, que sempre gobernaba a dereita e non sei que historia, non? Eu, para nada, metería iso. Nunca fui creedor ao crinte
en que aquí non pasara. Aquí pasou o que pasou, como en todos os sitios, e a represión, pola dimensión que ten o Concello de Outes, no que respecta aos mestres, e ampliada, evidentemente, a todo o mundo obreiro, sindicalistas, políticos, persoas de ideoloxía diferente a das pistolas do 36, efectivamente non difire para nada en que no resto dos povos da comarca, nin de Galicia, nin do Estado. No capítulo da represión aos mestres, evidentemente é unha mostra máis de que efectivamente aconteceu en todos os lugares, non solamente nas películas, nin solamente na televisión, nin no que... Non, aconteceu en todo. O sistema era de que se abría un expediente de acusación, xa se poñían cargos contra esas persoas, eses mestres e esas mestras, con cousas tan delirantes como as que acaba de comentar aquí Manolo Mariño. Pois hai un caso aquí en Outes dunha persoa que, entre outras acusacións que lle poñen, ou lle impoñen, sorrir cando se entera da victoria do Frente Popular. Simplemente por ese feito, chegan incluso a traer unha comisión investigadora personal aquí a Serra de Outes para contrastar ese dato, porque que teima, que cousa máis insidiosa de que non se lle escapaba absolutamente nada. E aquí, quen tiña, efectivamente, o poder era, evidentemente, aquelas persoas da extrema dereita organizada en organizacións políticas como a CEDA, como a Falanxe, etcétera, etcétera. Que pasa? Que tamén é certo unha cousa moi curiosa, de que eu, aquí na Serra de Outes, fais un informe no cuartel da Guardia Civil por un guardia civil moi simpático ele, nos seus argumentos, de 22 mestres, e todo se lle señala con algo, pois é de derechas, é de izquierdas, o que falábamos. E é curioso, porque este informe está datado o 25 de agosto, apenas un mes despois do 18 de xullo, o cal, a min, o calquera, nos pode dar a impresión, e non sería descartable tampouco, que ese golpe de Estado de xullo do 36, moitas persoas da extrema dereita local sabían que iba a acontecer, porque os informes son fulminantes, son automáticos, é dicir, non tardan prácticamente nada en poñer nas mans das autoridades militares civiles do franquismo os nomes destas persoas encima da mesa acusándoas de determinadas cousas. Un que poñía cine na escola, ese é un delito. Outro, por caso, por exemplo, moi curioso, que ademais era pintor e levou entre outras cousas foi reconocido a nivel de Estado con un Premio Nacional de Dibuixo, foi Arximiro Suárez. Esta persoa era mestre de Outes, estaba exercendo un boio. Que non acusa é o cura, e o acusa de non acudir a misa, e que en seus deberes como profesor, como maestro, dejaba mucho que desear, sin especificar, non sabemos que era que había que desear, pero ele deixaba que era así, e acusaba eso, de non ir a misa os domingos. Cando este señor, Arximiro Suárez, daquela vivía en Tállara e os fin de semana os pasaba na súa casa en Tállara, non sabemos, evidentemente, se iría a misa a Tállara ou non, que sería o de menos. Pero iso era, para eles, motivo, como se chama, de ir a por ele, non? E así foi, a súa sobrinha neta me comentaba de que sí, que tiña falado de que algún problema que outro tuvo dentro do mal menor. Foi investigado, foi acusado, tuvo que moverse, porque incluso lle chegaron a ele noticias de que o querían asesinar no Confurco, onde apareceron tantos mártires. Afortunadamente non foi así, e o mismo non poden dicir outros que efectivamente foron destituídos do seu cargo, se lle prohibira exercer como mestres, algúns votaban anos hasta que se resolvía o seu expediente e ao final se lle restituía cando as autoridades franquistas lle apetecían, pero non había un dereito de desemprego, non tiña ningún tipo de prestación, é dicir, como as familias totalmente arruinadas. Volvíamos un pouco ao tema de antes, non pasas máis fame que un mestre de escola, non? Pero neste caso motivado efectivamente pola violencia do réxime, non? E podía comentar moitas cousas que están recollidas aí e que aparecen efectivamente nos expedientes, non? Entón, claro, que pasou
o que pasou. Daba a impresión eso de que ao ser tan rápidos os procesos e facerse os informes tan fulminantemente, daba a impresión de é o primeiro que che pega, non? Dicir, como é posible que o 25 de agosto xa a Guardia Civil tivera feito un informe de mestre un por un e quen lle daba esa información, porque o guardia morgado, como calquer outro, non creo cando vera polas portas. Ao mellor andaría preguntando, me imagino. E era todo comentarios. Era todo basado, non mataron a ninguén, non roubaron, non fixeron nada cos nenos, nin carrapazas. A ver, non había un motivo do que hoxe podemos entender como supostamente condenable, como para facerle, simplemente era o pensamento. Era o pensamento e era a súa posición ideolóxica, e non sempre, casualmente, que é unha cousa que quería tamén deixar claro, non solamente tiñan que ser de esquerdas, bastaba con ser republicano. Hai alguna persoa aquí que se confesa, e me consta que ademais o poden despois constatar, que non era polo medo, senón porque era así. Bueno, non iría a misa, era unha persona liberal, era unha persona democrática, e que para él, ou para esta persoa, a República era o sistema válido, porque era o sistema que saleu das urnas, era o sistema da vontade popular, e, polo tanto, independentemente de que quen goberna na República, había un sistema político diferente, non? E solamente por ese feito, ainda que fora a misa todos os domingos, o iban a represalir. Por eso o réxime non quería deixar nin unha mínima rendixa de dúda, non? Entón, se cargaba tanto aqueles que eran de esquerdas como aqueles de dereitos, pero que non eran de todo como eles, non? Era un pouco así a historia, non? E pouco podo máis comentar, máis que o que está recollido aí, que é unha etapa pois triste da historia, pero creo que, como decía Pilio ao principio, bueno, pois hai algunhas persoas que ainda pensan que añoran o mellor dos tempos daquela, e que temos a desgracia neste Estado español de que xa non gustaría ter unha dereita como a europea, unha dereita democrática, liberal, pero que respete, que sepa xogar limpo, non, pero que aquí parece que a dereita está herdada desta etapa tan oscura, non? E, bueno, podemos ter cada unha as nosas creencias, podemos ter cada unha os nosos pensamentos, pero eu creo que frente á democracia non cabe outra posibilidade. Eu mesmo, bueno, todo o mundo sabe, bueno, a maioría dos que me conocen, que hai casi 40 anos a miña pública, a miña militancia nacionalista, con determinado tipo de discrepancias coa República en aquel momento, pero non me impide desde a miña posición neutral e obxectiva reconocer efectivamente os avances que supuso a República en moitos aspectos. Outra cuestión é que podamos debater efectivamente como queremos un sistema político para o Estado. Podemos discutir, pero que é indiscutible é que nunha cabeza dun demócrata as pistolas non caben. E iso é o que quero deixar aquí un pouco claro. Por a miña parte, non vos teño máis nada que contar en principio que desfrutedes, se pode ser, da lectura, e se queredes facer algún tipo de comentario ou pregunta, pois aquí estamos para responderos. Bueno, non sei se alguén quere facer algunha pregunta, algún comentario, o mellor tendes familiares, coñecidos que foron represaliados, non sei se alguén quere aportar calquer cousa. Eu si quero fazer unha postilla. Ese mismo día 20 de agosto que o Guardia Civil de Outes asinaba o informe sobre os mestres daqui, era asesinado en Louro o mestre dali, un xoven Xosé Santos, se mal non recordo. Ese mesmo día. Significa que os mestres para o novo régimen eran un peligro, unha amenaza. E todos estes que afortunadamente non correron a mesma sorte de Osón e de Outes, si viviron nos anos seguintes o terror, esperando que calquera día falensistas desbocados apareceran pola súa casa
e os levaran a asesinar. Ese medo tuvieron que ter en Portugal durante longos anos. A parte das represalias que podemos sufrir, que son do traballo, de multas, ese medo, ese terror para toda a sociedade en xeral, pero os mestres foron particularmente señalados polo réxime. Un exemplo, ten a súa épica, moi ben de conto polo que acabas de comentar, é o caso de Eugenio e de Fermín, Eugenio Romero Soneira, que estaba de mestre en Viladonga, en Lugo, era un mestre de aquí, que además eu tenho unha ocasión de conocer pola relación familiar que tiñamos entre familias, non? E me ten contado, efectivamente, tanto el como o seu neto Alberto, por ir como unha bandeira diante dunha iglesia, como unha bandeira republicana, por eso, o tipo, o home escapa como pode cando é o 18 de xullo en dirección a Coruña, que a idea de coller algún autobús, irse para Santiago e chegar aquí a Serra de Outa, non? Así foi, unha fusida épica, hasta que na propio parada do autobús estaba esperando a Garda Civil, non? Estuvo aí detido e gracias a unha influencia da familia a cousa non foi maiores, o que sí, evidentemente, pasa moitos anos en exercer, hasta que finalmente dan a escola, os que conocestes, creo que era aquí en San Orente, non me acordo exactamente a escola de este home contaba de que hasta que lle deron a escola e a cousa, pois, de alguma maneira, pois, entre comillas, se normalizou, era habitual que foran buscar a casa baixo punta de pistola, canón de pistola, e leválo hasta a beira do río, aí na zona do Peirán, da Insuela, facendo un simulacro de pasear, é dicir, que dices ti, efectivamente. E, ollo, hai persoas que o contaban, como ele, pero moitas persoas non o contaban, e aparecen a represalia documentada, pero hai a represalia que non se documentou, con outro tipo de fórmulas, non? Desde as palizas hasta 40.000 barbaridades que se facían, non? A mellor habería que pasearse algún día por algún archivo notarial e ver por que en tal ano se lle cedeu tal finca ou tal casa a tal fulanito, non? E cousas polo estilo que, bueno, non vou entrar máis alá. E isto foi así. A eliminación, a tala do pensamento e do ideario, vamos a decir, revolucionario, no sentido bo da palabra e no sentido de novos tempos, de máis democracia e dun sistema laico e dun sistema social, efectivamente, máis social que nunca. Mira, Francisco, comentabas antes ti na tua intervención que te resultaba extraño que logo do golpe militar inmediatamente xa houve, non son, pasou exactamente igual, a primeiros de agosto xa tiña moitísima xente en prisión, a primeiros de agosto. E o que sí teño claro, porque sí que o vi en documentación escrita, non son, había un grupo, citaban en concreto 4 mozos, por nome e apelidos, que se dedicaban a extorsionar e protestaron dentro do Concello. E, bueno, o típico, non? Papel vai, papel ven, pero siguieron facendo. Entón, eu quero pensar que, de alguna maneira, tiñan bastante ben controlados aos que, se algo sucedese, que eu creo que algo xa se podía ir sabendo, se algo sucedese, que os tiñan xa de man. Pero está clarísimo, clarísimo. Foron buscar aqueles 4 puntos que lles interesaban. Algúns deles, lógicamente, simplemente por dicirle que desaparecera a documentación da organización que había de esquerda. Que podía ser tío, podía ser outro. Simplemente porque alguén dixera, no, levou nos fulanito. Pois eso. Que tiñan, penso que si, de alguna maneira tiñan que ter algún control. Non sei se listado, se control exhaustivo, pero está clarísimo que a primeros de agosto xa houve moita xente metida en prisión. Por lo tanto, é moi mosqueante, non? Que parece como se houveran uns preparativos previos esperando para o momento. Eu penso que sí. En certo modo, por si acaso, creo que había nomes propios ben marcadiños con unha cousa. A base de datos. Eu creo que sí, unha base de datos moderna, efectivamente. Por ali temos unha man pedida
Aquí diante, por favor. Vamos, mira, aquí antes falastes do Pazo de Meirás. Sí. Vamos a ver, temos que agradecerlle a quen fixo o libro. Vamos a ver, Meirás, un pazo, un espolio, un caudillo, a Carlos Babía Urquide e seu compañeiro, que redactaron o libro, que é o libro que estuvo pendente. E a loite que fixeron os 19 de Meirás, que ainda están, que saíron impunes contra os Franco. Eso que, porque ahora que temos o Pazo, é dicir, a todo o pasado todos somos Manolete, pero antes a democracia non fixo nada por recuperar o Pazo. Eu tuve que vi Carlos Babía Urquide e o seu compañero para redactar un libro para saber que isto era un espolio, que antes non se sabía nada, ou se sabía había que calalo. Está clarísimo do Pazo que como foi conseguido, non? Extorsionando a xente para que puxera cartos para regalarlle aos Franco. E como neste momento tamén hai que recoñecer a tibieza do Estado que non se atrevía a enfrentarse a eles dicindo que é un ben propio daqui, que eso foi un espolio que se conseguiu ca aportación do povo. E neso estamos. Se están dando pequenos pasiños, pois eso, primeiro xa que sea que ali mesmo se faga un homenaxe ás vítimas. A mí eso me parece un pequeno paso, pero tamén o que hai que facer, cuidadiño, porque a Xunta, os partidos de dereitas pasa o mismo que cos mestres, o sea, non teñen interés que se culturice o povo, é unha forma de manter os seus privilexios, os outros siguen na ignorancia. Entón, aquí desde o goberno da Xunta temos que decir que queren ese tema non se toca, e entón vamos a convertir o Pazo como nun lugar donde con Emilia Pardo Bazán en plan ali fixo os seus traballos. Mire, non, vamos, foi comprado a Emilio Pardo Bazán, pero chegou aos Franco de forma ilícita, e todos os bens que hai ali dentro corresponden ao povo, e neso o Estado tense que implicar, porque detrás si hai moita xente que estamos denunciando, ali estuvemos tamén reclamando, ali estuvemos con outras moitas asociacións, por iso digo que isto é algo de todas nós, que nos temos que xuntar para conseguir que recuperar todos eses bens que nos expoliaron, para dignificar a todas estas familias que sufriron todo eso, non? E hoxe en día, a veces nos sonan cousas, los Franco, e aparecen nos medios, nas revistas ou nos programas estes do corazón, e moi simpáticos, ou todo o mundo, Espinosa de los Montero, por exemplo, Espinosa de los Montero, recordade que era o seu Eugenio, que era o amigo de Hitler, que se enriqueceu a base de expropiarlle a xente que detiña, expropiarlle os seus bens. O que fala deso fala de los Vallejo Nájera, que tamén salieron nas revistas del corazón sus descendientes, e era o Mengele español, que se dedicaba a xogar, a martirizar a mulleres e homes, buscando o gen rojo, aquel famoso. E toda esa xente que temos aí, toda esa xente está non queren impedir que volvamos a recuperar esa historia. E é triste cando falaban da dereita deste país, que non é un dereita demócrata, sino que sigue, todos eles veñen do franquismo. Senón, había un PowerPoint moi simpático que decía que Franco resucitaba e preguntaba, e quen é hai unhos anos, non neste momento, quen é ministro de tal? El hijo de tal, sí, amigo, participou comigo. Toda esta xente de dereita son descendentes do franquismo, non queren perder os seus privilexios, non queren que se recoñezan todo o que fixeron. Entón, nese sentido, tes toda a razón, o Pazo de Meirás do povo con todo o que ten, clarísimo. Sí. Eu era por facer un comentario á pregunta ao comentario que facían tanto Xan como Mariño, de que a represión contra os mestres comeza xa en agosto, é dicir, un mes despois do alzamento, do golpe de Estado, e cal é a razón? E eu creo que hoxe xa hai suficientes estudios históricos para saber
que o golpe de Estado non se produce o 18 ou 17 de xullo, pero o golpe de Estado está preparado con unha antelación moi superior e non é aquilo que nos contaban de que, bueno, que a República era un caos e non sei que, sino que xa anos antes estaban preparando o golpe de Estado, e na preparación do golpe de Estado eu creo que hai que corrixir que xa tiñan, digamos, planificado como iban a actuar, porque sin planificación en un mes non se poden crear comisións depuradoras nos territorios que non hubo guerra como en Galicia, e as comisións depuradoras provinciais comenzaron a funcionar incluso antes de un mes despois do 18 de xullo, non? Entón, eles tiñan planificado a quen tiñan que reprimir clarísimamente, e era a todos aqueles que non eran da falanxe ou da dereita máis extrema, non? E eu creo que aí está a razón. Hai unha planificación previa de todo o que iban a facer. Se non se pode entender que en un mes se creen organismos represores de tal calibre, non? Bueno, sou totalmente de acordo. E, ademais, hai un feito que non sei se ten que ver co que tú acabas de comentar agora, pero teño grabado nunha cinta unha testemunha que aparece no libro cando se fala desta época no libro de historia. Nas eleccións do 31, estou a falar, hai un alcalde que renuncia, elegido democráticamente, e renuncia supostamente por presións. Entonces, o partido, un destacado membro do Partido Radical, que era un partido para aquela época moderado, de dereitas, bueno, todo o mundo sabemos que foi Lerroux, e que significou, lle advirte a este home: Jesús, non cojas a alcaldía, porque España vai caer, tarde ou temprano, pero caerá. O medo xa non ven no 36, xa ven de antes, e esa presión, porque colles toda esa etapa e ves que efectivamente dicen que como se chama, que a República era un caos. Home, eu non digo que todos os ministerios funcionaran á perfección, pero quen se encargaba de armar ese caos nas calles con proclamas golpistas e con amenazas? Estamos falando de que estábamos rompendo totalmente co antigo régimen e unhas novas formas, evidentemente, de ver o mundo e de ver a vida, non? Hai un monarca que se marcha. Eso é traumático para a extrema dereita e para os conservadores, non? Entonces, o medo, a única forma que teñen cando a xente ve que hai avances, tanto no mundo laboral como no mundo, no aspecto social, no ensino, etc., aí é onde eles ven efectivamente que van perder o poder e que van perdendo pouco a pouco. A perda, efectivamente, de privilexios, pouco a pouco, unha sociedade máis xusta. Entón, isto, evidentemente, para mí, o que dicía, dá a impresión, cando menos, de que dentro das propias autoridades locais alguén tiña que saber que iba a acontecer, porque estes informes non salen dun día para outro, evidentemente. E claro, rápido porque, Xulio, por unha razón, porque estamos falando, o comentei antes, atada, non? É dicir, vamos a dar pola base para que non mere, non? O sea, ese é un pouco facer o home novo de sonar, un pouco así o objetivo, non? No 31, nada menos. Non sei se ten que ver con eso, o mellor é unha casualidade, pero probablemente non. Bueno, pois nada, agradecer moito a vosa presenza e que contamos ca vosa colaboración para tanto a nivel informativo como de colaborar nos actos, como de aportar, como colaborar económicamente ca asociación e loitando eso, polo que é fundamental, pola verdade, pola xustiza e pola reparación. Moitísimas grazas a todos e a todas. Bueno, ahora a segunda parte pola que están convidados os que aquí é a presentación da nosa revista, pero vamos a facer nun ambiente máis festivo na cafetería, acompañado dos viños ou un café que ten aquí.
invito a que nos acompañedes hasta esta cafetería para tomar uns pichos con nas mentas que estamos nas últimas de chan polvorento, de rostro mourisco, os fillos do vento, sempre envexoso dos galegos feitos, borraran os fastos dos fortes galegos. Os feitos borraran dos fillos a Grecia, dos fillos dos celtas de intrépidos peitos, de envexa movidos borraran os feitos, mais non borraran os fastos dos fortes galegos. Fillos dos celtas de intrépidos peitos, de envexa movidos borraron os feitos, mais non borraron os fastos dos fortes galegos. Do povo galego, os fillos de luxo, os lazos rompendo, borraran os nomes dos patrios eidos. Mais non borraron a fala, mais non borraron o xenio, mais non borraron o espírito dos fortes galegos. Os fillos escuros do chan polvorento, de rostro mourisco os fillos do vento, os sempre envexosos dos galegos feitos, borraran os fastos dos fortes galegos. Os feitos borraran dos fillos egrexos, dos fillos dos celtas de intrépidos peitos, de envexa movidos borraron os feitos, mais non borraron os fastos dos fortes galegos. Barreran os límites do povo galego, dos fillos de luxo,